να το λέει, αλλά δεν στρωθάω μομιλιάρι, δεν το σκέφτω. Όμως ο Λεμέας είναι ο Πασάδας, Πολύ σωστός. Εδώ πήρε ο Νικηφόρο και τον κατάσταση μέσα σε καθαρθείο, πουρκή. Ο κομί καβάλιο, αγαρό λαφούστα, μη καβάλιο σαβέ, ροπιά μη με γούστα. Εδώ, κόμμο, a experiência de músico internacional como o Candeias que tocou no Japão, que estava aqui refletida também na sala Eva. Milhares somos cosmopolitas, andamos pelo mundo e assim todos os caminhos nos levam a essa dimensão planetária. Todo... Vou contar agora uma história de Muxia. Faluco, já que estivemos em Japão, estivemos no Oceano Índico, estivemos em Gran Sol, em Terra Nova, em Canadá, na Cana de Panamá, sem falar de Muxia. Alguém conhece a Faluco de Muxia? Seguro que sim, mas... Faluco, um veterano de toda a vida. Não, eu conheci a um irmão do Lorcho. Não? Eu não vou contar a história do Lorcho, porque não sei. Eu vou contar do Faluco, que falou que uma vez conseguiu um trabalho para trabalhar, para a redundância, em Brasil. Sim. O Lorcho é de Muxia, pero chamam-lhe o Lorcho de Fisterra. A mim hoje chama mais assim. No, pero de Fisterra, me decía por dentro de Fisterra, que era o que iba andando desde Fisterra a barca. É que aquí hai moitas historias que contar, moitas compartir. Pero vou co Faluco. Que este unha vez, o tío Faluco, saiu un chollo para navegar en Brasil. Entón, claro, foi moi comentado, moi moxía, esteve en marcha a Brasil, obvio de trabalho para todos, non sei que, non sei canto, marchaba por un ano, bueno, por un ano, por un mes, por dous meses, en fin, seis meses, quen lle pode pôr unha data no calendario que non falamos das cousas do mar. Marchou, adeus, tío Faluco, adeus, sabe, todo moxía despidiéndose, e aos dous días estaba outra vez xogando tute no bar Rata. Arrasto. E dixenme, pero ti, tío Faluco, non marchaches a Brasil? Iso era, marchem. O Flamengo, marchentado, pero chamou-me a muller pola costela. Por favor, tío Faluco, volve a casa. Des que ti marchaches, deixou de falar o rato. Eu canto tal, escoitem, xa falei com o capitán, chamaram o helicóptero, collei o helicóptero, vim correndo aquí a Muxía, vim correndo pola porta da casa, e conforme entro pola porta da casa, xa me di o rato. Que viva o tío Faluco e que viva o Brasil da barca. Como dixo outro, é como o mago capitán, se non é vero, é ben trovado. E isto ten moito que ver coa alicerce da literatura galega, que se chama o realismo máxico. O realismo máxico, entendido non como alguén que conta os cuestións fantasiosas, senón como o ser humano que se enfronta cada día a dimensións que nos superan, todo o océano, a pedra, os ventos, e, polo tanto, é normal que acontezan cousas diferentes. É normal. O que ocorre é que no entorno da Coruña, e sumo tamén ese entorno do Arteixo, xa podemos falar, demos un paso máis, xa non é realismo máxico, é punquismo máxico ou punqueirismo máxico, porque no noso entorno acontecen cousas realmente extraordinarias. No vosso, no meu. Ponho un exemplo. Un coruñés calquera. Quero dizer, por exemplo, eu, Xurro Soto, teño 45 anos. O resto da xente do meu tempo, cando queria ver efectos especiais, que facía? Ia ao cine, e vía a Guerra das Galaxias, e non chegou Matrix e todo isto. Non. Por parte do meu tempo, non. Asomábamos a ventá e xa tínhamos efectos especiais a la leite. A bono. Por exemplo, Xurro Soto, un rapaz de 45 anos. Unha lembranza da infancia. Pois, o día Burquiola. Foi un efecto especial brutal. Porque ese día vimos caer do ceo pingas de auga negra. Lembrades? Choveu auga negra, quem se lle conte, ben, pensábamos que non podíamos ver nada máis extraordinario, e foi aquel capitán que chamaban Estravidis, colleu unha mala curva na torre, espetou o marexeo contra os coitelos del mar, e esa vez que o marexeo vimos arder o mar, que creo que é a cousa máis extraordinaria que pode acontecer, non hai nada máis contra a natura que ver arder a auga, e aquelas declaracións de Paco Vázquez que decía, tranquilos, el humo se va para Ferrol. Esa foi unha vez. Pensábamos que xa non podíamos ver nada máis extraordinario. Xa tínhamos visto todo e, de repente, unha montaña de merda, un camiordito, cae en riba do océano. O vertedero de Veras. Así que foi un efecto especial, eh? A parte con un efecto odorífero tamén, que ficaba todos os sentidos. Pensábamos que non podíamos ver nada máis extraordinario, xa tínhamos visto todo, e o Enterprise, a plataforma petrolífera marcando o planeta Terra, lá para a banda de Ferrol, soltou a amarras e aparcou en doble fila en riba da ponte da Estrela. Non aportou moi ben que tocou a ponte toda.
Pensábamos que xa non podíamos ver nada máis extraordinario e que isto é un quismo máxico. Se xa supera, en fin, a torre é un máxico. Pensábamos que non podíamos ver nada máis extraordinario e chegou o Prestige. Que iso sí que foi terrible porque rompeu un mito, ese mito que di que o mar é sinónimo de inconmensurable, de que nunca o home poderá abarcar e fomos quen de ferilo. Tambén soubemos que diante da morte do océano, e agora cúmplese, sabedes que, por fin, anos despois, o sumario do Prestige vem para a Coruña e participará o suizo, pois descubrimos que diante da dor no océano, a única posibilidade de darlle cura eran as mans, a humildade infinita, as mans dos voluntarios e das voluntarias. Pois ben, para explicar esa emoción colectiva, sempre acudo a este conto, que non é conto, que escutei a Caio do Pazón. Eran aqueles tempos anteriores no Club Deportivo, estaba en segunda división e ascendeu a primeira. Habrá, canto habrá disso? 20 anos ou así? Máis de 23. Por aí. Entón, claro, os rapaces, había un partido en Madrid e os rapaces alugaron un autobús. Ainda non eran, un retro bus. E xeron, claro, 20 e tantos anos en segunda división, xeron todos visitados da Coruña. Mi madre, que usa Madrid, borrachada, tal. Xaen da Coruña, tal, xeron a Betanzos, Betanzos, tremendo globo, né? Guau! Xeron avanzando, xeron a Lugo, Lugo, tremendo muro, yo, guau! Xeron ao Bierzo, Prada, tope, guau! Xeron a Astorga, e en Astorga, quedaron de vez. Quedaron todinhos, todinhos. O silencio era a expresión de desacougo diante dunha nova xeografía. Algo que nunca te olvidan. A horizontalidade infinita da meseta. Quilómetros e quilómetros horizontais, sin unha árbore, sin unha árbore. Levaban moitos quilómetros de silencio e, de repente, un veterano dixo unhas palabras para a historia. Dixo: flipa, neno. Aquí todo día é marea baixa. Ben, pois esa é a cuestión. Xa que hai un pouco marea baixa, temos que ser quen de facer subir a marea, recibendo por todos nós. Claro, oficial por todos nós, e deixarnos mollar polos vaxeiros dese océano que temos diante de nós, mollando noso fociño, e non somos quen de coñecer. Dicía o Machín, o mariñeiro de Muxía, as cousas do mar non se contan na terra, a miña palabra queda no peito, explicarme non sei. Temos que empezar a contar estas historias para cambiar a realidade. Vou rematar con... O que xa é hora, non? Será que hora é? Vou rematar tamén con outra historia que tamén recoñei en Contos da Coruña e que significa esta idea de realidades paralelas, de mundos tan fecundos que temos diante de nós que non somos quen de ver. Decía o Xumar, unha vez tiña que facer como unha reportaxe sobre os percebeiros. Entón, fun a Cormen e non daba atopado ningún contacto. Así, rapidamente, todo mundo estaba ocupado e fan ver. Entón, díxeme un señor que é de Barizo, pero como é da Costa da Morte, vive na Graborzán, xa sabe, xa ponía un resumo de todo Galicia, pero que se diga, claro. É dicir, na parte dos Cafres, viron todos da parte de Friol, da parte de Terraxá, etc. Dos Maños, moita xente veu da zona de Valdeorras e por aí. A Costa da Morte toda está na Graborzán. Claro, ti pareces tonto, rapaz. Andes buscando percebidos pola parte de longe e tenos na tua casa. Era certo, era Parvo Redondo, ali na Rua Miguel Servé, a lado da Rua da Torre, estaba Bartolín, e ali falamos percebidos de sempre. Ali coñecín a un sabio, Milucho Mariñes, un home que coñece todas as pedras de percebe dende Avilés a Corrubeo. Fixemos aí pouco un documental sobre él, e que foi o que nos dixo todos os nomes das pedras da torre, que vos contei. Nos vemos ali Petoutos, ele está vendo a Ravaleira, os coitelos de terra, os coitelos de mar, o Gui Gouteiro, etc. E tamén coñecín a dous rapaces novos, que comezo non querían falar, e depois se cada falaron demais. Contaron que estaban un día na Ravaleira, xusto na Montarmínia, nesa illa pequeche que hai ali, collendo percebes nunha situación alegal, por non dicir profundamente ilegal. Estaba collendo percebes en vez. Non se podía, daba ali un rapaz sabendo no percebe. Estaban ali, traballando, unha piña preciosa de percebe, e de repente pasou un helicóptero por enriba deles. Colleron un membro, dixo a mi madriña, o helicóptero da policía, o helicóptero da comandancia, se nos viu, imos acabar todos no caldeiro hoxe. Pero estaban marchando, pero o carto e o carto, en xeo tolido unha piña e tal, e volve pasado o helicóptero. Nada, neno, marchamos, xa non íbamos cabo o caldeiro, isto é terrible, vemos que era unha multa impresionante, e xa que estaban marchando, que no último momento ainda quixeron levarse esa piña, volve o helicóptero, que esta vez xa parou en riba deles, peiteando esas cadellas. Tiraron con todo, seguiron correndo cara arriba, e cando chegaron arriba, viron a realidade. Era a Volta Ciclista a España, que pisaba por aquí. E máis nada, o organizador madrileño que máis tal que interesa. Entraron Bartolín, como os tales de antes, por suposto,
Porque non se pode ver desde fora, tiña a televisión arriba da porta, e conforme entran pola porta, dixeron os compañeros, que guapos estes na televisión. Realidades maravillosas que temos diante de nós e temos obriga de conhecer e compartir. Por lo tanto, miremos os camiños do mar e busquemos e cademos a felicidade. Moitas gracias. Este coro do Monte da Estrela, pois, depois de estivemos no Océano Índico, en Terranova, en de Panamá, Gran Sol, en fin, dimos unha volta por planeta Terra, agora que fazer unha viaxe pola nosa Ribeira. Esa viaxe, naquel vapor que había da Coruña a Ferrol, que tiña que pasar a Marola, por lo tanto provocaba grandes problemas estomacais. E unha cántiga de Androido que se canta na Coruña, que se canta en Ferrol, e que podemos ir reivindicando. Por favor, non quededes na parte escatolóxica do tema, que dade na emoción dos camiños de ese mar tan maravilloso. O mar da Marola, ese seo ártabro que se alvista de la Torre de Hércules, ou de Pastorizo, ou de Monticario, ou de Monte da Estrela, de Antesisargas, a Prior, ou Prioiro, que, insisto, agora, chámase normalmente o seo ártabro, pero que os patróns veteranos chamanlle o Mar de María Antonia. Que dai esa... A ver se investigamos algún día e descubrimos quen era esa María Antonia.